A zona da Ulloa presenta a maior concentración de explotacións ecolóxicas de Galicia, onde as súas xentes viven e queren seguir vivindo ben. O proxecto da macrocelulosa de Alpi supón unha ameaza real ao noso territorio. A fúa é sinónimo de queixo, de leite de calidade, de natureza, de turismo sostible e desenvolvemento equilibrado. Non queremos hipotecar este futuro con proxectos que poñen en risco o noso medio e a nosa economía local. Queremos traballo, sí, pero traballo que respete o noso territorio, a nosa forma de vida, a nosa saúde e a nosa riqueza natural. Queremos progreso, sí, mas non a costa de hipotecar o futuro da nosa terra nin do noso produto máis prezado, o noso queixo da Altura.